Ten a palabra solicitada don José Barreiro Santos. Ten usted a palabra. Boas tardes, boas noites. Eu quería comunicarle aquí un tema con respecto á comunidade de Montes. Foi os veciños se falando, pois me dixeron que uns lle chamaran a atención por ir a coller castaña, non parvada. Entonces eu tamén son comuneiro e non tive noticia de que ninguna comunidade de Montes proíba a ningún veciño ir a coller castañas. Pero ao mellor alguén vai despabilado ou algo así. Entonces eu quixera, non sei se usted pode facer alguna gestión, incluso comuneiros, ou as tres comunidades de monte, para ver se algún de orden ou hai algo ao respecto, non? Non vai a ser que se crea un conflito entre veciños aí por unha tontería. Ao mesmo tempo, pois a mellor é igual, é verdad, o que se está a mellor a crear é un monopolio como o que hai nas playas do Marisqueo. Aparte disso, agora quero dirigirme por o tema que pasou no pleno anterior. Que o señor Cámara, espero que desta vez non corte a miña palabra. Non me interrompe, señor. O señor Cámara, como ele non pon en YouTube, aquí no punto 9 de Rousa preguntas o señor Cámara iso marcha dice, foi unha titiritada no que o PP por seus adulateres Antonio Pastorizo José Barreiro quen é adulatere que o adulatere quere dicir secuaz seguidor, persona que está de parte de outra e o mal humor destes señores e de outros adulateres. Bueno, pois como ven, poño aquí pois amigo meu, que é amigo entre comillas. Claro, a mellor definición non a podía encontrar para a súa persona. Pois mire si é un fiel seguidor que grava lo que mandan e pone lo que le dicen en el YouTube. Non sei se é unha ilusión ou que é lo que aprendí. Un pouco de respeto ao pleno, pídelle, nos quedamos aquí porque o veciño non merece respeto, pero pídelle que por favor faga usted que o veciño e os asistentes tamén teñan respeto ao pleno, que non está. Por favor. Por favor, escoite. Usted sabe que os veciños lle ten aplaudido a usted moitísimas veces, a min tamén, e os demais concelleiros tamén. E se os veciños queren aplaudir ao veciño, non lle vou a prohibir. En todo caso, sempre que fale con respeto, e se con respeto... estamos en un pleno, por favor, señor alcalde, estamos en un pleno, por favor. Continúe, por favor. Quero facer referencia á palabra somatén. Somatén é todo isto. Eu non fui á universidade, como adelantou ali Ángel, como foi ese señor, gracias aos que fomos corrantes desde os 14 anos, pero temos un pouco máis de educación que ele. Temos a Universidade do Mundo, tamén se me adelantou. Eu marchei con 15 anos deste pueblo e a recorrer moitas millas. Polo mar e a uns cuantos kilómetros por terra. Entón eu vou facer a través aquí uns subrayei aquí neste porque non vou dar lectura a todo isto. E dice, somatén, en Cataluña, movilización local ou general, pero sempre temporal, de vecinos armados e reunidos a toque de campana por medio de caracolas marinas ou de hogueras en las cimas. Parte obligatoria de acudir a esta llamada. Está mal. Manejo periódicamente fue definida por escrito a partir de las recopilaciones que emanan de las Cortes de 1068 y de Usarte Príncipe, en especial las de
1172, 1192, 1200, 1201, 1207, 28, 57, 89, 91, 1307, 1311, 1314, 1321, 1356, hasta 1386. En donde la andamos. El Somatén en general, conocido su auge en los siglos XII y XIII, en los XV y en los XIV. El carácter del Somatén convoca en los siglos XVI y XVII contrabandoleros, oborones y piratas, policiales. En 1684, en 1697 y 1698 surgió el Somatén general, que rechazó agresiones francesas. Después dice aquí al final, dice, el 9 de octubre de 1945, pues por encima de todo, el Somatén era la organización de la solidaridad entre poblaciones rurales y en el seno de cada población entre los vecinos, que en la actualidad, como hace siglos este o no esté el Somatén, organizado jerárquicamente y reconocido por el Estado, siguen acudiendo al toque de campana, característico a fin de apagar un incendio incipiente, afrontar una inundación, acosar una bestia dañina, acudir a un salvamento, afrontar una emergencia. Bueno, entonces yo digo, la palabra Somatén en cada época tenía un distinto significado, tampoco eran tan malos. Claro que el señor Millán, no sé si habrá referido a mí como en la prehistoria, o como que acosaba a una bestia, En cualquier caso, ni una cosa ni la otra, a menos que ustedes se consideren ambas cosas. Yo no estoy aquí por llamada alguna, sino porque hay un grupo político gobernando que me da la opción de hablar democráticamente y no como ustedes, que implantaba la dictadura dejando hablar a los tuyos y a no dar la palabra a los que ustedes consideraban no darse, o cortarles la palabra, hasta que la oposición ejerce esta dictadura. También quería decirle a todo esto que, claro, cuando se levantara, que se mirara al espelho, que se miraría reflejado, pero era imposible porque anda disfrazado. Ese era o meu punto. Pero bueno, como marchar, o señor Cámara, siga así, sendo, como é? Como é a súa... Como é? Deu tudo, unha ilusión. Pasamos a outra petición da palabra. Siga todo. José Luis Riego Pérez, ten a palabra. No, a ver, no. A miña petición é a seguinte. Levo desde 2006 esperando por unha ejecución dunha sentencia de demolición en unha determinada hora da cual os señores que tuveron a licencia de marcharse antes de escutar aos vecinos que tiñan a obligación que tuveron a obligación de facer esta sentencia para ejecutada e o principal causante delo, que sinto nombrarlo, aí non está presente, o señor Valentín Villeiro, despois de ter, a parte disso, unha sentencia do Tribunal Supremo, no cual significa que son de consecuencia o que hai que facer, se limita a chegar ali, facer un pariplé de demolición e automáticamente mandan unha notificación que supoño que a firma será o señor Miñán, tamén moi respetable, na cual dice que ao resto das obras están legalizadas, cando en un primer momento, según estudios periciales, e despois de gastar os campos dos abogados, e despois de dar a nota dos juzgados, dicen que aquilo é ilegal. E a parte disso, teño máis, é que cando vim e presentei as notificacións correspondientes, do cual están no registro, postas para solicitar a revisión en donde estaba esa modificación ou esa nova disyuntiva que eles quitaron de non sei onde, resulta que eses documentos do registro ao departamento que é do urbanismo jamás chegaron e que leva os camiños, porque se isto chega a ser o de Nueva York é disculpable, outra vez será disculpable, porque son carestísimos, pero aquí non supoño que desde o departamento que é de registro chegar ao urbanismo e non se chega ao urbanismo, non chega ao urbanismo e nadie sabe por qué. Quixera que me puderan clarificar dunha vez e sinto traer isto a conocimiento público, porque é vergonzoso que isto siga ocorrindo, que ocorriu con o anterior gobierno.
este polo menos dá opción de falar democráticamente e expoñer as causas que creo que moitos veciños estarán, uns estuveron multados por cambiar o bateño unha casa e outros fixeron casas en sitios prohibidos e ese non se dimutou e se fixo casa. E non poden añadir que iso foi unha cousa que se pasou desapercibida, non, porque o propio concellal de urbanismo foi a esa obra, pero cando se interpelou por que ia a esa obra, se iba a demoler a dixo que iba a entregar propaganda política. Iso é o que teño que dicir, e me gustaría que se me dera a contestación en firme. Señor José Luis, eu simplemente agradecer a súa preocupación e ao mesmo tempo a información que nos está dando e vou a trasladarle ao Departamento de Urbanismo ao que usted acaba de decirnos ahora. En breve vamos a comunicar tanto por escrito como verbalmente, nada máis que le pido que me dea uns días para intentar buscar toda a información. Cando teñamos toda a información, te chamaremos, se ten usted a grande, deixamos o número de teléfono para unha próxima reunión con o urbanismo. Te agradezco muchísimo. Gracias a todos. Alguna pregunta máis? Filosofía virtual. Levantamos a sesión entonces. Moitas gracias.